actuando. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Paz. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez. Boa tarde, señora conselleira. Bueno, de algo sirven as movilizacións. Sirven para que vostede e o seu goberno se enteren de que hai un problema no sector leiteiro galego. Sí, para iso se fan as movilizacións, para chamar a atención cando os cauces normales non funcionan. E claro, tuveron que sair... Sí, señora Prado. Sí, señora Prado. Sí, señora Prado. Non sei con quen falou, estaba falando en alto. Se cara tengo máis libres posto. Pois, para iso serviu 15.000 gandeiros que estiveron nas ruas de Compostela, 2.000 ou máis, outro día en Santa Comba, o sábado, saíron para berrar e para que vostedes se enteren de que hai un problema. Eu non sei se pensa vostede que esa xente ten como hobby organizar manifestacións. Eu non sei se sabe vostede o que costa, incluso cando vostedes sacan peito dos precios do leite, incluso neses momentos o que costa xestionar unha explotación leiteira para poder vivir dignamente dela. Eu non sei se vostedes sabe o que esa xente traballa, se prepara e se esforza. Eu non sei se pensa vostede que as manifestacións e as movilizacións as fan para pasalo ben, para ir de festa. Eu non sei se vostede pensa. Pero vostede, o mesmo día que saíron á rúa 15.000 persoas, e non só gandeiros, sino persoas que son conscientes de que se se ven abaixo o sector lácteo e se pechan máis explotacións, o medio rural en Galicia desaparece. Eu non sei se se dá conta de que ese día vostede dixo que a situación non era para tanto, que non era tan grave. Incluso hai 15 días escasos. Vostede dixo que non era para tanto, que era peor a do 2012. Hoxe xa nos enteramos porque era peor a do 2012, porque os custos dos insumos eran máis caros no 2012. Claro, dependía da Xunta de Galicia naquel momento e agora xa, gracias ás xestións do señor Feijóo, baixou o petróleo. E por iso agora estamos nunha mellor situación. E ademais, que lle soluciona? Que lle soluciona un gandeiro que sea mellor ou peor a 2012? O que sí que é certo que hai un 30% das explotacións que están cobrando prezos que non chegan nin de lonxe a cubrir os costes de producción. E xa hai moitos meses. E xa hai moitos meses que o vimos denunciando. Xa hai moitos meses que vostede respondeu cunha mistura de falta de sensibilidade, empatía, de respeito cos propios gandeiros, de respeito co país dun xeito inconmensurable. Señora conselleira, vostedes non acaban de chegar aquí. Sabe que resume perfectamente o que sempre vimos dicindo, que o que falla aquí é a política e os gobernos do Partido Popular que gobernaron 28 de 34 anos. Sabe o que resume eso? Que a mesma explotación que aquí está en perigo de pechar, en outro país non o estaría. Esa é a diferencia. Nun país onde se fixeran políticas de ordenación do territorio, onde se fixeran políticas de fomento da industria e non se utilizaran as caixas para facer urbanizacións no Mediterráneo, nun país onde se fixera un marco normativo e un marco de organización da cadea eficiente para que non se produciran abusos sobre o sector primario, as mesmas explotacións, cos mesmos recursos, ca mesma capacidade dos gandeiros, poderían vivir sin problema. E aquí poden pechar. Aquí non está en perigo de pechar explotacións que non sexan competitivas. Aquí non están en perigo de pechar explotacións porque non fixeran os deberes os gandeiros. Aquí están en perigo de pechar explotacións porque vostedes non fixeron os deberes que tiñan que facer. E hoxe saímos aquí máis preocupados aínda, porque vostede compareceu aquí, disque para dar solucións aos gandeiros, hoxe, que as necesitan de hoxe para mañán. E vostede, o que veo aquí a decir, son un vademécum de todo o que fai a consellería e o que fai calquer consellería, quer dizer, subvenciones para isto, subvenciones para isto. Pero non nos veo a decir as tres ou catro solucións que teñen pensadas e traballadas para xa, para sacar desta situación límite, a pesar de que vostede o negue, hai explotacións que están nunha situación límite. E é normal, porque vostedes son un goberno ausente, non hai goberno. Vostedes son unha mala delegación do goberno do Estado.
¿Sabe usted que el sector primario en Galicia representa 1,26% do PIB? Y no Estado español, no, que a industria es eso, señora conselleira, solo el sector primario estoy hablando, 1,26. En el Estado español, menos de 10 veces menos, o 0,15. ¿Acaso pueden ser o mismo las haciendas del gobierno del Estado, cuando pesa o 0,15, o del gobierno de un país que pesa 1,26? Que é a novena región productora de Europa. Pode ser a mesma? Pois ni siquiera, non é que non sexa a mesma, é que vostedes fan de delegación do goberno do Estado. É que vostedes non viviron ningún momento de tensión goberno do Estado, ningún momento de tensión política que a Unión Europea para defender modelos contrarios aos que se están aplicando da Unión Europea e que perxudican a nosa agricultura. Ningún. Sumisión total. Vostedes ni siquiera anunciaron aquí cales eran os objetivos de Galicia para as negociacións da PAC. A política agraria común que fixou a desregularización maior ainda do mercado. Ese libre mercado que tanto defenden vostedes. Non hai libre mercado. Hai maior libertad para as distribuidoras para seguir abusando dos sectores primarios. Que libertad ten hoxe en día un gandeiro galego neste país, señora conselleira? A libertad de asinar si ten sorte que lle veña unha persoa a recoller o leite nas condicións que lle poñan e no precio que lle poñan. Esa libertad que ten. E a única libertad que ten é poder salir á rúa e berrar para que vostedes se enteren e vostedes tamén ya queren negar. E di que vostedes, si servira para algo, poríame o frente. Nadie a necesita o frente dunha manifestación, señora conselleira. Debería estar vostede o frente dun goberno que merecese tal nome. E non está. Vostede, as súas manifestacións durante estes meses é un auténtico espectáculo. Vostede dixo en Lugo que moita da crise do lácteo tiña que ver coa debilidade das políticas de I+D+I. E vostede non ten nada que ver. E vostede quere que lle volva a repetir o que están facendo vostedes co Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Máis que recortar. Máis que tratar de sospeitosos aqueles que queren facer ben o seu traballo. Vostede recortando 2012 para 2013 o 36% do persoal deste centro, 45% do persoal investigador, poñendo en perigo moitos recursos que podían vir de Europa e do Estado porque non hai suficientes investigadores. E vostede di que culpa de que non hai I+D+I, como se pasaran por aquí vostedes, como se acabaran de chegar tamén. En definitiva, vostedes non fan os deberes, xa yo teño repetido moitas veces, nin o problema da terra, nin o da industria, nin o marco normativo, porque vostedes non tiveron nunca un proxecto para o rural deste país que fose diferente ao que estamos vendo, que é o desmantelamento, o abandono, a desertización do rural. Hai pouco, decía a conselleira de Traballo, tamén como se fora unha desgracia divina, que Galicia podía perder nos próximos 30 ou 40 anos 1 millón de habitantes. Evidentemente está perdendo 15.000, 17.000, todos os anos perdemos unha enorme cantidad de habitantes. ¿Acaso non ten nada que ver esa perda de habitantes ca falla de capacidade ou de vontade do seu goberno, do Partido Popular, de ter políticas eficientes para desenvolver os sectores productivos? E que estes anos de crise a xente non buscou refuxo nas actividades agrarias ou gandeiras. E ainda así destruíuse emprego no rural e emprego agrario. Non deixa de destruirse. Mentras, noutras comunidades autónomas que están ao lado, medraba as axudas de incorporación e duplicaban incluso as que se pedían aquí neste país. Vostedes prefiren facer electoralismo e non política. Por eso, cando van a un proceso importante para este país, nunca expoñen os objetivos a cadar. Porque aí se expoñen as críticas e non se acadan eses objetivos. E evidentemente fixeron o mismo capaz e venderon como un logro manter o status quo anterior. Cando o status quo anterior era percibir o 3% das axudas, cando Galicia significa o 6% da producción final agraria. Ademais, vostedes non fixeron o máis mínimo exercicio de planificación e de previsión. Vostedes deitáronse a Bartola. Vostede acaba de anunciar que está disposto a facer que as organizacións agrarias un plan estratégico. En agosto de 2015, cando 1 de abril de 2015 rematou o sistema de cotas. Donde estaba o plan estratégico do sistema de cotas? Porque calquer persona que soubese o que significaba un escenario sin cotas de liberalización do mercado sabe que a base territorial é fundamental e os países que non a teñen contan cun hándicap importante. Galicia compite en desventaxa con outros países de Europa.
que non teña unha industria transformadora potente ten un hándicap. Galicia conta con ese hándicap. E outro hándicap que cita calquer experto é un marco normativo que equilibre a cadea do leite. E Galicia tampouco contaba con eso. Todo o que se pode atribuir a un goberno, vostedes fallaron. E, en cambio, o único que poden vir aquí a decir, falar é que temos unhas condicións climatolóxicas e edafolóxicas moi boas para a producción de leite. Igual que Brasil e Argentina teñen unhas grandes condicións para producir soya tamén. E iso non significa que eso incremente o bienestar da población de Argentina e de Brasil, senón que significa o enriquecemento de industrias foráneas e de outros países, senón de Galicia. Señora consellera, hai que facer política, e vostede non veu aquí a facer política. Vostede veu aquí forzada por unha situación e, como sempre, o seu goberno actuando a curto plazo de xeito electoralista, propagandista, pero sin solucións. E é normal que tamén tarden en reaccionar e empecen tres meses despois do final do sistema de cotas a tomar medidas, porque ainda encima mover algo que está moi enferruxado e o que non están acostumbrados que é a traballar seriamente, costa moito, señora conselleira. Non se ría, señora conselleira. Non se ría, que non é para reírse. O que vostedes están facendo non é para reírse. Vostedes non están exercendo, señora conselleira, non están exercendo como goberno deste país. Están deixando tirados os gandeiros deste país, están deixando tirado o rural deste país, señora conselleira. Non se ría, que non é para reír. Gracias. Vostedes non cumplen nin co mínimo. Vostedes mandaron un PDR a Europa cunha observación que veu de volta dicindolles que como é posible que para o PDR 2014-2020 non se dedique nin unha liña a estudar o impacto do final do sistema de cotas nas pequenas e medianas explotacións, que debería de caerlle esa cara de vergonza. Nada máis, moitas gracias.